Penso que xa estamos aí ao vivo. Boa tarde. Estamos na terceira xornada de conversas da lingua en décadas. Xa tivemos un primeiro encontro para falar da década de 70, digamos que tratamos a lingua a partir da morte do dictador. Na década de 70 falou Martiño Montero Santalla, para a década de 80 falamos con Xosé Luis Rodríguez e hoxe entramos na década de 90 e o noso convidado é Bernardo Penabade. Boa tarde, Bernardo. Boa tarde. Como estás? Aquí Como estamos, estás, aquí estamos. Caro? Ben, sabes que vamos a estar ao vivo, entón tamén hai persoas que nos están a seguir agora mesmo no YouTube e no Facebook desde o PXL, entón as persoas que queirades participar, intervir, preguntar cualquier cousa ao noso convidado, pois tamén podedes aproveitar para facelo en comentarios, eu recollerei esas preguntas. A verdade é que é un reto, Bernardo? Bom, Bernardo é licenciado en Filoloxía Galego-Portuguesa, agora mesmo profesor en Burela, comezou a década de 90 tamén traballando, non? Xusto tócanos unha década ben conflituosa e ben complexa. Eu viña así, como decía antes, veño intimidada porque pasaron moitas cousas, non? Como comeza a década coa morte de Carballo. Nese mesmo momento tú comezas a traballar en Viveiro, non? E, bon, eres, digamos, protagonista tamén de un movimento que acompañou o reintegracionismo nesa altura, nomeadamente a GAL, que perde centralidade nunha perspectiva máis académica ou limitada a congresos e que se expande e que comeza a facer un traballo máis de rúa, que comeza a descentralizar tamén con moitos grupos diversos. Unha das cousas coas que me apetecía comezar era todos eses grupos locais que aparecen, non? Pois desde Artabria, que é unha organización, unha fundación que aínda hoxe existe, o Grupo Mendiño, incluso locais en vilas, non? Como no Salnés, en Ordes, bon, en cidades. Non sei, que pasa, non, nesta década? Como é que hai esta mudanza de paradigma? Déixame antes facer un brevísimo preámbulo, anda. Claro, dalle, que o día é teu. Déixame manifestar a inmensa alegría por ser entrevistado no Portal Galego da Lingua. Do que foches directo. Que foi unha crianciña que eu vin nacer. Entón, ser entrevistado polo Portal Galego da Lingua e aínda encima ser entrevistado por unha xornalista directora do Portal Galego da Lingua, iso é o máximo. Ese é o noso Día das Letras Galegas. Moitísimo obrigada, Bernardo. A cousa é ao revés, A cousa é ao revés. É un premio a ese traballo que fixemos durante tantos anos. E segundo, xunto con isto, xunto con esta alegría, pois estou abrumado porque os meus predecesores foron nada máis e nada menos que Martiño Montero Santalla e Xosé Luis Rodríguez. Eu entrei no reintegracionismo en 1992 por correspondencia a través de Martiño Montero Santalla. No 92 ou no 82? No 82, 1982, era alumno de instituto en Ortigueira e tiven que facer un traballo para a materia de lingua española. E para ese traballo tiven que documentarme e o meu orientador por correspondencia foi Martiño Montero Santalla. Pois non che sabíamos ese dato. E o meu profesor de referencia na Universidade de Santiago foi o profesor Xosé Luis Rodríguez. Por tanto, como non vou estar eu feliz con esta entrevista, porque se dan unhas circunstancias maravillosas. E agora sí, feito ese preámbulo, entro no que
lo que me comentabas. Ves moi ao caso, por acaso, non ven moi ao caso, porque xa Ben, viñes ben, así como ben. Claro deserdando. que sí. O decenio de 1990 realmente xa comezou no final dos 80. Claro. O final dos 80 foi ese camiño que preparou o inicio dos 90. Claro está que, que unha das referencias, unha das marcas, é triste, foi a morte de Ricardo Carballo Calero. Mais a morte biolóxica do noso referente inequívoco coincidiu tamén coa maior presenza do idioma escrito ao estilo tradicional, do galego escrito coa ortografía galega nas rúas de Galiza. Nunca, nunca, nunca tivera unha presenza tan importante. Ajá. Vexámolo, por exemplo, nas propias esquelas, nas lutuosas de Ricardo Carballo Calero, que podía ser un dos símbolos da presenza pública do idioma. Dicía que os 90 comezaron xa nos 3 Nos anos últimos anos anteriores. dos 80 con referencias tan importantes como o colectivo Mendiño. E a partir... O colectivo Mendiño significou un avanzo impresionante. E a partir dese colectivo que naceu en Ourense, viñeron outros como Aro en Ordes ou como o CRES, o colectivo reintegracionista do Salnés. Todos eses son do final dos 80. Penso que aí no tránsito, aí tal vez polo final do 89 ou polo comezo dos 90, temos, por exemplo, Marcial Valadares da Estrada. E a partir de aí, pois temos Bonaval, temos a Quinta Irmandade en Vigo, ou o colectivo NH en Pontevedra. Realmente, esa era a meta e era a continuidade natural dos traballos dos traballos socializadores que se fixeron a partir de 1984. Entón, na década de 80 xa había unha vontade de sair máis á rúa ou de popularizar de algunha forma? No Congreso Internacional da Lingua Galego-Portuguesa, no primeiro Congreso Internacional da Lingua Galego-Portuguesa, que se organizou en Ourense en 1984. Intensificado no segundo Congreso de 1987, que se editou as actas dese Congreso, que son prácticamente 1000 páxinas, 900 e moitas páxinas, editáronse en 1990. E aí está, nese libro, está a xénese do que posteriormente foi ese decenio de 1990 ao ano 2000. É verdade que había un movimento alargárase, porque deixou de ser unha entidade estritamente académica
formada por profesorado universitario, a cumprir o seu obxectivo, que era o de ser unha entidade social. Pasou a ter un protagonismo importante o profesorado de ensino secundario. Aqueles docentes que foran xa alumnos e alumnas de Carballo Calero, de Xosé Luis Rodríguez, de Aurora Marco, de María do Carmo Enríquez. Ese nomes tan importantes, os nomes fundamentais dos anos 90, tiveran xa un protagonismo no final dos anos 80. Estou falando, por exemplo, de Xosé Manuel Aldea. Estou falando de Xavier Paz, impulsores de Mendiño. Mais estou falando, por exemplo, de Xesús Sánchez Sobrado, de Beatriz Arias López, de Rosario Fernández Bello, que xa no final de 1900, por aí por 1988, 89, participaban na Asociación Nacional de Estudantes de Letras, a ANEL. A ANEL xa realizou un simposio dedicado a Celso Emilio Ferreiro con un suceso extraordinario en Compostela. Con un suceso extraordinario, estou falando de varios centenares de asistentes, entre os que había moitísima xente nova que tiña os seus primeiros contactos co reintegracionismo. Eran os resultados de grandes acertos, como, por exemplo, editar o estudo crítico. A partir do estudo crítico, tivemos un libro pedagóxico para aprender, que complementaba o método práctico de Martiño Montero Santalla. Por certo, que está véndonos, temos algúns comentarios por aquí, non che quixen interrumpir, pero saudou Cristian Sales, di saudazóns do Río de Xaneiro, abrazos do contrabandista, Cristian Sales, fillo do modelo Burela. Temos tamén aquí uns aplausos, un saúdo dunha outra burelá, Laura Ramos Cuba. Ai, que foi directora do Portal Galego da Lingua. Tamén. Tal vez, non sei se me equivocarei, mas tal vez a primeira directora feminino do Portal Galego da Lingua. Pois non teño dado, mas... Non teño a certeza, vou arriscar e dicir que sí, que a primeira directora do Portal Galego da Lingua foi de Burela. Se non foi unha ótima directora. Exactamente. Pois tamén hai saúdos aquí de un perfil que pon terra nos ollos e di normalizar socialmente. Pois isto comentou referíndose ao que estabas suxerindo ti de como foi esa socialización para comezar a década. Saúda tamén aquí o Martiño Montero, di que está a seguir as sesións de Fene, no norte da Galiza. E fala tamén... Que feliz estou tendo aquí o meu mestre. Pois seguro que escoitou, a verdade é que hai nivel en todas as décadas. Iso quere dicer que se van facendo ben as cousas para que que se vaya apañando ese relevo xeracional. E unha última mensaxe manda tamén Nilce Costa, que di: hola Bernardo, abrazo a partir de Valença do Miño. Grande amiga dos contrabandistas.
Pois, como a compañeira de Cristian Sales, que están en antena todas as cuartas feiras desde nas ondas a través da Radio Metropolitana Porto. Temos recollido algunha cousa tamén no PSL, das contrabandistas. Tamén despois afondaremos máis nese perfil teu que tes tan social, non? Xa non só na túa comarca, senón a nivel nacional de todo ese traballo que tes feito de base. Mas por non desatender a cuestión máis académica, outra cuestión importante, outro fito que no comezo desta década, que é a aprobación do acordo ortográfico. Entón non quería avanzar sen tocar un pouquiño aí, non? Preguntarche como ten sido iso, ao principio parece que como se viveu na Galiza esa proposta. Foi difícil de Ben, xerir? iso está publicado na revista Galia xa aí polo final de 80, pois 88, probablemente 1989, falo de memoria. Hai un manifesto sobre o uso do tilde na nasalidade. E a partir dese manifesto do uso do tilde na nasalidade na norma galega, chegou o tema das bases para o acordo e a participación de Galiza nos traballos, e ver se na Galiza se aprobaba ese acordo ortográfico de 90. Viveuse, ese foi un dos temas que provocou certas tensións. O mesmo que os dous grandes temas que provocaron desencontros, que provocaron debates, que iso é bon, e desencontros, que é mau, foron o acordo e máis a estrategia socializadora. O movimento multiplicouse, pasou de multiplicarse por 10, e, lóxicamente, onde hai máis xente, pois hai máis debates e hai máis desencontros. Agora, voltando a vista atrás, pois aí, nos 90, vemos grandes acertos e vemos tamén grandes, importantes desacertos que tivo o movimento reintegracionista nesa altura. A respecto desta cuestión? Temos que ser tamén autocríticos, naturalmente. Sí. A ver, traballouse moito e traballouse ben, mais o traballo era tanto e as circunstancias tan complicadas que, obviamente, pois, houbo erros. Sí, dáme a sensación de que hoxe está ben máis asumido, non? Ese acordo, esa proposta, que há máis xente reintegracionista que escreve... Hoxe está máis descontraído. Hoxe está máis descontraído, vese máis natural. E o tema ortografista non ocupa un lugar central. Por qué? Por qué? Porque o reintegracionismo naturalizouse máis. E canto máis se naturalice, menos importancia terán estes debates, menos importancia. Máis ficarán máis reducidos os ámbitos naturais do debate. Claro, sí.
círculos máis restritos como acontece en todos os idiomas. Exacto. Sí. Un dos grandes erros dos anos 90 foi levar eses debates a ámbitos en que serviu como un elemento desmobilizador. Eses debates tiñan que ficar máis no ámbito das comisións de lingüística. Sí, de facto há unha filoloxización tan grande, non, no noso país de todo o movimento político que te dá para pensar. Excesiva. Uh-huh. Aínda hoxe, e iso que daquela era 10 veces máis. Sí, mas naquela, é verdade que nesa década apareceron cousas ben interesantes tamén niso, non, incipiente, como estaba a pensar, pois, por exemplo, no 92 sae a historia da lingua en banda deseñada. A historia da lingua en banda deseñada. Pois falamos de vaya sol temos aquí, enfrente. Xa, estás tendo unha iluminación. Pois é o sol natural que entra a través dunha vidreira de cores. Sinto pola audiencia, mas agora non podo tapar aí esa vidreira de cores, entón por iso aparezo eu así tan pintado. Non é nada artificial, é o filtro dese sol da mariña que está saindo agora. Non me desvío do que preguntabas e non estou evadindo. Non. Historia da lingua en banda deseñada. De onde Foi sae? Foi un dos fitos da década. Claro. Foi o movimento de rúa. O resultado dos nosos cursos dos anos 80. Os nosos fillos intelectuais. A constatación de que a didáctica funcionaba. Entón, fico con iso, coa historia da lingua en banda deseñada, unha, pola magnífica historia, dúas, polo deseño, e por cima de todo, pola maneira en como foi publicada, participando as distintas entidades de base. Foi unha obra divulgativa en que colaborou todo o país, entidades de Ferrol, de Vigo, de Compostela, de Ourense, de Lugo. Tivo que ser reeditada, foi un suceso. Mais xusto é recoñecer que o ponto de partida está no colectivo Mendiño, que converteu en ouro todo o que tocou. Déixame dicer que ao lado desa historia da lingua en banda deseñada hai outro grandísimo suceso que está vinculado aos grupos de base e ao movimento de defensa da lingua, ao MDL. Tamén quería sacar por aí. O autocolante XZ dos carros. É magnífico, hoxe vas polo país e ves o XZ aquí e ali e no outro lado. Iso foi asimilado. Pois aí ten a raíz. Pois. O XZ dos carros naceu nesas campañas. Foi unha iniciativa que nacese en Ourense xunto coa Gralla. Non o sei, si sei que a rede de distribuición que tiña a Gralla
era tamén unha rede para que funcionou ben para distribuir os autocolantes do XZ. E despois dese xornal, Que non? A gralla, pois tamén. naceron daquela e consérvanse hoxe. Sí, sí, e antes de entrar no MDL, que despois tamén quería así afondar un pouco máis niso, no 92 aínda, porque o movimento en defensa da lingua nace no 95, no 92 xa se constituía a Asociación Docentes contra a Represión Lingüística, que acho que tamén dá para perceber que é unha organización sintomática, non? Así... É sintomática porque tú non sabes aquilo de ladran, luego cabalgamos. Pois aplícao non a sociedade moderna entre a media máis a contemporánea. Non. Traslado agora. Entón, claro, Digamos que reprimir. esa era o fruto do traballo que tiñan feito previamente, pois cando falábamos na década de 70 Martiño, cando falábamos na de 80 Xosé Luís, non? E chegan aquí estes frutos en todas esas dúcias de alumnado seu que chega ao ensino secundario que entendeu cal era cal era a lóxica da situación ortográfica e que quería pelexar por iso, entendo. Claro. Aí sabe moito sobre A represión lingüística nos sí, liceos. canto sabe o profesor Xesús Sánchez Sobrado, que foi vítima, como foi vítima Mario Alonso Noceda na Illa de Arousa, como foi vítima, por exemplo, o profesor Ramón López Suevos coa súa cátedra na Universidade de Santiago. Esa foi unha consecuencia de como avanzamos nos anos 80. Entón, en paralelo a eses avanzos que conseguimos no 80, pois intensificouse o contraataque, claro. Pois. Sí, supoño que tamén ficar fora non deses espazos máis académicos fixo con que houvese toda esta capacidade de autoxestión, non? O mellor de traballo e autónomo, porque iso no 95, depois, que entrábamos antes un pouco, que sinalábamos antes, nace o MDL, que teve campañas... Sí, pois, a daquel carro, a do Seat Arosa, sí. o famoso Seat Arosa, que agora podía ser co famoso Kona. É verdade. O famoso Kona. En que viaxas? Vou na Kona. Ben, pois xa sabes que... Se o MDL estivese en activo hoxe, tería aí unha perla para traballar con iso. Pois daquela era o Seat Arosa. Ou, por exemplo... De fato, penso que a ese carro lle mudaron o nome en Portugal. Ao Kona, sí. Por exemplo, daquela tamén houbo a campaña do Telepizza. Que pasaba co Telepizza? Pois o Telepizza non utilizaba o galego, a ver, non lembro agora exactamente, pois imagino que o de sempre, que lle... Era como por normalizar, non? Era un traballo de... A parte de non usalo por escrito, pois imagino que tería aleccionado a equipa de empregados e empregadas para que non usasen o galego na conversa, no atendimento telefónico.
A ver, non lembro exactamente, Sí, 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 está. o que sí lembro é que Telepisa entrou aquí como entran moitos ao estilo elefante porque non Claro. contamos. Entón, Ujú, obviamente, con esas actitudes discriminatorias, pois tivo resposta. ujú, ujú. Como ten que ser. Daquela, no 2000 e en 2021. Sí, sí, segue a haber, de feito, tanto ataques como movimento en defensa dos dereitos lingüísticos, non? A día de hoxe. Evidentemente, evidentemente. Filla de aquela que xa houbo naquela altura. Em, de feito, penso que outra das marcas da década foi a asunción por parte dos movimentos políticos, sociais, e nomeadamente do independentismo, a asunción da ortografía reintegracionista. Eh, creo que a Asamblea Constituinte, creo que a reunión, o Congreso Constituinte da Asamblea do Pobo Unido, da APU, Sí. eh, debeu ser en 1990, foi pouco depois da morte de Carballo. Ah, pois mira, outra E, das efemérides. e dentro dese decenio, 96, 97, foi a constitución da primeira liña. E, e iso abriu as portas á presenza do, do galego tradicional escrito con ortografía galega no sindicalismo. E, Ujú, por tanto, a presenza do idioma nas manifestacións urbanas. Déixame dicer que esas entidades foron referenciais, sobre todo porque propiciaron que aparecesen os centros sociais urbanos. Eses centros sociais urbanos que impulsaron hoxe as escolas semente teñen a súa xénese nos anos 90. ujú. Sí, incluso outros proxectos de construción nacional, penso, por exemplo, no Novas da Galiza, non? Tamén, que era outro proxecto que... Exactamente. Naquel momento fíxose a sementeira e agora estánse recollendo os frutos de todo aquel traballo. Ujú, Os traballos eh, os traballos tardan en visualizarse. Hai que pasar entre 5 e 10 anos formando. Hai que ter paciencia, calma, saber esperar os resultados. E non se conseguen uns resultados formativos dunha nova fornada sen que haxa un período mínimo duns 5 anos. E agora estamos vendo como se concretiza aquilo que naceu 25 anos atrás. exacto. Ujú. Pois mira, vou interromper un momento para traer de novo os comentarios que nos está mandando a xente que nos segue. Voltou responder o Martiño e di sí, que ouviu a túa xenerosísima alusón naqueles anos 80. Lembro con moita nostalgia aqueles tempos. Terra nos ollos, de novo, que non sabemos quen é, di se o Paulo, reintegracionismo... eh, Eh? eh, Paulo de Ordes, grande especialista en Carballo Calero e en Guerra da Cal. Paulo Ah, Mirás. tiñas unha... Vale, pois, O grande pois, amigo Paulo Mirás, de quen eu son admirador.
Pois tamén está el seguíndoche e di que se o reintegracionismo non se acabou de naturalizar foi pola ditadura académica, clarísima e explicitada por Carballo, por Guerra ou pelo Mariñas, entre outros. Sí, sí, sí. Outro dos grandes acertos dos anos 90 foi divulgar a obra xustamente desas tres referencias. Dos anos 90, nos anos 90 divulgouse o Escorpio. Certo é que xa fora premio da crítica nos 80, sí, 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 mais esa obra chegou aos institutos, chegou ao seu público natural, esa obra foi ferramenta de docencia nos anos 90, como foi a poesía de Carballo, como foron os libros reeditados de Guerra da Cal, ou como foi, por exemplo, A vida escura de Xenaro Mariñas, tamén reeditado, editado e reeditado. Da mesma maneira que os 90 propiciou a divulgación do reintegracionismo moderno na literatura dos novos. Aí temos, por exemplo, o Cando o sol arde na noite de Xoel Rodríguez Gómez. Xoel, o xornalista, escritor, foi o autor é o autor dun dos grandes éxitos editoriais do comezo dos 90. Como, por exemplo, o Fogo Cruzado, un libro de relatos de varios autores da Coruña que eran xa fillos dos nosos referentes intelectuais. A grandeza foi que se reeditaron os libros dos mestres e, simultaneamente, apareceron os libros dos herdeiros. Estamos a falar xa dos mestres desa posditadura, porque tamén existe unha recuperación, non, da preguerra e de todos esos referentes intelectuais. Sí, sí, mais estou falando en concreto de Guerra da Cal, Xenaro Mariñas e Carballo Calero, que son editados, a ver, que son Carballo editado e Mariñas tamén, Guerra da Cal reeditado simultaneamente a que publiquen neste caso escritores masculino contemporáneos. Despois veu a literatura en galego con ortografía galega escrita por mulleres, mas iso é posterior. Pois aínda hai aquí outros comentarios de Manuel Iglesias, di un abrazo grande para Bernardo de Amigos do Idioma Galego de Buenos Aires, que esta tamén daría para outro caso, non? Todo o galego da diáspora. Que emotivo, que emotivo. Terra nos ollos, o teu colega decía, resposta de volta, grato pelas palabras e pelo incansável traballo nas ondas radiofónicas da Mariña, Caro Penabade. Antía Cortizas tamén participa e di, revivamos co espírito do MDL, portugués padrón, uns pican, outros non. Efectivamente, uns pican e outros non, que era, en fin, como o día da toalla, iniciativas ben bonitas, divertidas,
a maneira descontraída de divulgar o idioma. Sí, tamén houbo, creo que, non sei se, bon, até que ponto pensas que puido influir algunhas participacións, por exemplo, no Parlamento Europeo na altura, como fora o caso de Camilo Nogueira e de Xosé Posada, por exemplo, non? Que criaran certa polémica. Primeiro foi Xosé Posada. Xosé Posada, pois non sei se sería polo 1994. A ver, sen dúbida que o primeiro europarlamentario que usou o galego no Parlamento foi Xosé Posada, que fixo un traballo magnífico para divulgar o reintegracionismo. A pena é que non foi suficientemente acompañado no país. Até porque non era unha persoa como de outra, digamos, un espectro ideolóxico amplo, non? Non Sí, era o independentismo. a lástima é que os propios activistas non que moitos dos activistas non diferenciasen entre a sigla partidarista e máis os intereses nacionais. Porque Xosé Posada merecía outro apoio por todo ese traballo que fixo en Bruselas e en Estrasburgo. O de Camilo Nogueira foi posterior. Non lembro exactamente en que ano entrou, mas si sei que era deputado no Parlamento Europeo en 1999. Pode ser que fose... Porque foi o momento en que se abriu o debate a respecto de facer un consenso normativo. E que ese debate tan importante do final dos 90 foi recollido até en La Voz de Galicia. Foi o resultado de dúas iniciativas. Unha delas, o traballo de Camilo Nogueira en Estrasburgo, que tivo, sen ter un apoio entusiasta, porque o partido niso non fixo bandeira do traballo que estaba facendo o seu eurodeputado, aínda así e todo tivo un apoio moito maior do que tivera no seu momento Xosé Posada. Creo que con toda a xustiza, anos máis tarde, nomeámolos membros de honra da GAL. Certo. Porque ben merecido tiñan. Chegamos tarde. Ese nomeamento tiña que ser feito xa daquela. Ben, Camilo Nogueira foi un dos elementos que propiciou ese debate. E outro foi un encontro, creo que se titulaba Encontro Transatlántico, foi un encontro de escritores e escritoras. Sen dúbida que o lema era transatlántico, encontros no Fisterra. Si sei que aí tiveron moito destaque Carlos Casares,
é dous Carlos, Carlos Casares e Carlos Quiroga. Este tema é interesantísimo e merecería outro debate do PXL, outra entrevista, mais diso pode falar con coñecemento de causa Carlos Quiroga porque o coñece desde dentro. Agora sí, eu quero lembrar que ese debate se estendeu, comezou nun xornal, mas estendeuse ao resto. A ver, non foi un debate dun xornal, foi un debate social. Entón, por exemplo, no xornal da Coruña escreveron Elvira Souto, Elías Torres Feixó, Xoán Guisán, Celso Álvarez Cácamo. Penso eu que foron os primeiros autores que escreveron o galego con ortografía galega nas páxinas de opinión do xornal da Coruña. Ben, mais aí publicaron, por exemplo, Suso de Toro ou Isaac Díaz Pardo, que se comprometeu activísimamente con ese debate. O mesmo, reitero, o mesmo que Suso de Toro, que se posicionou aí na primeira liña de compromiso. Mais non esquezo, por exemplo, que ese debate tamén se fixo no Progreso de Lugo, onde o posicionamento reintegracionista foi defendido, entre outros, por Ramón Raimundi. O mesmo debate produciuse nas páxinas da Nosa Terra. Hai nas páxinas da Nosa Terra, pois participaron moitos activistas reintegracionistas que estaban en destaque nos anos 90, como, por exemplo, Carlos Garrido, hoxe profesor na Universidade de Vigo. Non sei se naquel momento era estudante ou se xa era profesor. Non lembro exactamente se xa foi profesor desde o final dos 80. Non sei. Mas sí sei que participou nese debate da Nosa Terra que eu gardo aquí na miña casa. Por exemplo, hai un artigo antolóxico que con pleno vigor nos días de hoxe de Valentín Faxín. Ese artigo de Valentín Faxín, republicado nesta semana próxima no Portal Galego da Lingua, tería unha actualidade máxima. E foi publicado hai 22 anos. Entón, ollo, porque o que puido ter pasado para que hoxe estes mesmos medios de comunicación non vayan dar ese espazo, non? Claro, porque obviamente iso non podía continuar, iso foi un ar fresco de 15 días e a partir de aí xa cubriron o cupo. Tiñan que cubrir o cupo del gallego e non van estender a cousa máis tempo. E parece que igual tamén non había ese consenso, non? Ortográfico, refírome. Mais, ollo, ese debate produciuse porque en Corcubión reconsiderouse o grande erro dos 90, que foi os debates
cainistas. O que aconteceu en Corcubión? O que nunca debera ter ocorrido. O grande erro dos 90 levar o conflito ao plano particular. En Corcubión, no encontro transatlántico, houve respeito. Houve debate, lógico. E comprobouse desde o debate cordial, comprobouse que os posicionamentos eran comuns no 80%. A distancia que había, a distancia ideolóxica que había entre Carlos Casares e Carlos Quiroga era mínima. E por fin aí puxos en evidencia. Mais iso era exactamente igual antes. Non, mesmo habendo moita distancia, non? A cousa é se só compartillas un 10%, pero ese 10% é compatível. Non había esa distancia. Nunca houbo esa distancia. Ese foi un erro en que caemos facéndolle o xogo a aqueles que non nos queren nin con unha ortografía nin con outra. Penso que esta... Un erro clamoroso. Esta é como unha das actitudes que che caracteriza e que ten caracterizado todo o teu activismo lingüístico, e penso que ten tido frutos que xa se están, que levamos disfrutando, non? Ou dos que nos levamos nutrindo xa tamén bastantes anos. Eu creo, quería rematar, quedan como 10 minutiños, afondando nese traballo que tes feito para integrador, non? No sentido de, pois, procurar tanto no local, na base, coas persoas no día a día, non? O mellor salindo así de sitios moi pomposos ou de sitios que dean moito pedigrí, non? A facer un traballo pequeno, miúdo, desachar diario e que despois está a dar tamén uns frutos moi importantes, non? Non sei se tú consegues identificar que logros avalías do que se ten feito nesa década de 90 e tamén que cousas fican por facer, cales son as cuestións pendentes, as tarefas pendentes. Eu tiven sempre ese compromiso, penso continuar con el, sen dúbida. Entre tanto, a GAL defenda os intereses de Galiza. Eu non apoio un entreguismo. Iso non. Eu son galego dentro do diasistema galego-portugués. E nós temos o noso patrimonio que defender. Entre tanto, a GAL sexa unha entidade galega en diálogo coa lusofonía, eu hei de contribuir até o último día. Iso teño ben claro. E estou orgullosísimo. Eu vexo eses valores no presidente da GAL. Leo o PXL, leo os artigos do presidente da GAL, vexo os seus discursos a través de Nós Televisión e digo, isto é o que eu quero. Estes son os referentes que me representan.
e vou facer todo o que poda por transmitir o meu contributo. Un contributo teu, por certo, no que non afondamos, porque se colocaba xa tamén, digo, na presidencia da GAL, non? Que foi depois do ano 2000, pero que tamén foi importantísimo, non? Non, iso non é un mérito particular. Realmente, aí do que hai que falar de dous nomes. Hai que falar de moitos nomes, sí, mas hai que falar de dous nomes por cima de todo. Eu fui un presidente accidental polas circunstancias, mais o traballo na primeira etapa de 2000 por encima de todos os outros é de Isaac Alonso Estrabís e de Carlos Quiroga. Claro, está con contributos extraordinarios de Vítor, de Ourense, de Xosé Enrique Pérez, profesor da Facultade de Traducción de Vigo, porque entre Xosé Enrique e o Vítor e despois Miguel Penas está o lanzamento do Portal Galego da Lingua, o Portal Galego da Lingua xunto co Novas da Galiza, a editora a través e as escolas semente e os centros sociais que xa veñen de antes son os grandes referentes do reintegracionismo actual. Ese é o camiño que temos que seguir. Eses foron algúns dos frutos, non? Que Claro, como... ese é o camiño que temos que seguir, sendo sempre respeitosos coa sociedade en que estamos en convivencia. Xusto falando de convivencia, aparece aquí unha pregunta de Breo Breu que manda saudazóns desde a Suiza e pregunta: cual é a opinión de Bernardo do binormativismo? A palabra é do prácticamente do 2020 e a idea xa tiña que vir desde os anos 80. Isto é, chegamos tarde. A ver, eu aplaudo a quen ten ideado esa campaña, mais na medida en que aplaudo que se faga esa campaña, lamento que non se tivese feito antes. Tiñan que pasar os anos 90 polo medio, non, Bernardo? Estamos a falar de que as cousas son fruto de outros... Porque iso é aterrar na realidade. Ese é o recoñecemento explícito a esa sociedade con quen estamos en diálogo. Ese é o pensamento de Carballo Calero. Dixo o profesor Xosé Luís Rodríguez na súa entrevista. Carballo, que padeceu unha ditadura, lóxicamente non quería outra. Temos tomado demasiado medicamento mau, demasiado veneno como para andar ou querer transmitirlo aos demais. Non existe ningunha individualidade ou ningún colectivo que defenda o idioma galego con norma A ou B que non teña o meu apoio entusiasta. O meu apoio entusiasta. E non lle miro se usa unha letra ou a outra. E ese é o camiño, eses son os valores que debemos transmitir ao reintegracionismo. E, en certo momento,
no reintegracionismo, eses non foron os valores imperantes. Por iso agora, por exemplo, leo os sabes, Charo, que o profesor Fernando Venancio publicou un libro polémico, un libro con unhas teses polémicas. E eu leo certos comentarios sobre ese libro e desmotívanme. Por que? Hai moito resentimento, non? Porque hai un resentimento e descualifican. Non é. Os que estamos entre o fogo cruzado temos que ser solidarios e deixar na marxe o fogo cruzado. Temos que interpornos e transmitir á sociedade que estamos en favor do diálogo, que temos necesariamente que entendernos. Porque ese é o único camiño para perdurar no tempo. Comenta agora Terra nos ollos e di: Carballo foi fraco demais, demasiado neutral e aproveitáranse dele. Por iso foron impostas as normas castellanas e por iso están a optar por inventos, diferencialismos e a arqueoloxía lingüística. Carballo aproveitáronse del, foi neutral. Sí. Mais Carballo vai perviver, está pervivendo na cultura galega e vai non facer durante un século. E aquele e moitos dos que tentaron desacreditalo conseguiron éxitos temporais os seus sucesos van ser ben efémeros. Carballo é Cerna. E a Cerna non... A Serna do Carballo. É Cerna de Carballo, sí. E aí non entra... A humidade non fracasa. Comenta agora Laura Ramos e di: é ben continuar aprendendo sempre do Bernardo, obrigada. A verdade é que concordo, Bernardo. Agradecido eu, Laura Ramos Cuba. Penso que é a forma máis bonita que se me ocorre de poñermos o feche, non? E ademais creo que o propio formato das persoas que queiran seguir os vídeos por décadas, xusto a xenerosidade foi unha constante nos convidados que tivemos até agora, porque penso que a pesar de teren sufrido pois condicións de discriminación, ataques e violencia, pareceme moi interesante isto que colocas de podermos dizer non vos faremos o que nos fixestes. Non, por tanto... Iso nunca. Se temos infinitas razóns, por que vamos entrar en guerras? Se temos infinitas razóns, non necesitamos ningunha violencia. Dixo Carballo, somos unha lexión de que batemos coas nosas bengalas brancas. Quen bota mal da violencia son aqueles que queren impor algo injusto. Non necesitamos iso. Entón, infinitamente agradecido porque pensásedes en min. É un recoñecemento a aqueles que estivemos na primeira liña de socializar o reintegracionismo nos 80 e nos 90. Infinito agradecimento
a Martiño, a Xosé Luís, a María do Carmo Enríquez, a Aurora Marco, a Araceli Herrero, a Moncho Reimundi, os nosos mestres. Entón, nós, con unha mão, collemos o que nos entregaron eles e elas, e con outra, entregámoslo a vós, aos que viñestes máis tarde. Vou aquí personalizar, poñer como símbolo, como un dos símbolos de a quen eu entreguei ese facho que recollín dos que mencionei antes, pois vou poñer aí como símbolo a Secho Sende. A Secho Sende, a quen coñecín en Viveiro en 1989. Xusto un pouquiño antes do decenio do que vimos de falar. Secho Sende pode falar tamén moito dos 90 e do que foi para min de con que condicionantes fixen eu a didáctica. Eu podo explicalo desde a palestra e el pode explicalo ben como se vivía desde abaixo. Un digno herdeiro teu, porque depois el tamén, digamos que é unha das persoas que ten un activismo de base, nomeadamente no ensino formal secundario, bestial, non? Con todo o traballo que fai no Caballón, en Vila de Cruces, mas en xeral, a nivel nacional, tantos proxectos, non? De normalización. Eu fun mestre del durante un ano. Aproveitástelo ben, aproveitouno ben. 20 anos despois, tiven a fortuna de que cambiásemos os papéis. Que el sexa o mestre e eu sexa o alumno acompañante. Para alguén que exerza o ensino, iso é o mellor que pode pasar. É unha das experiencias máis maravillosas que pode haber. Alguén a quen contribuíche a ensinar e que de repente que se converte nun dos teus referentes. O mellor. Nese sentido, eu son absolutamente afortunado. Que ben, Bernardo. Cuánta xenerosidade. Estamos a ver aquí os últimos comentarios, porque sí que teríamos que ir fechando. Terra nos ollos volve para a conversa. Depois, como isto vai ficar online, pois tamén dá para conversardes, non? Mas el comenta: Guerra, pola contra, defendeu con toda a súa forza o reintegracionismo. Infelizmente desaparecido deste mundo, só se lembran dele cando podían comer das súas letras. Agora xa era, quen o revive? Falábamos, me parece que foi na conversa con Xosé Luís, falábamos de que Guerra da Cal merecería un 17 de maio. Lembro perfeitamente o que comentou Xosé Luís e os comentarios sobre o Guerra, naturalmente, e habémolo de ver. Hai cousas moi bonitas nesta cuestión de ir vendo por décadas e de ir vendo ese relevo xeracional, non? Esa pedra máxica, esa bola máxica que se vai pasando dunhas maus a outras, porque certamente pois haberá persoas que naceron no ano 2000, non? Que nin siquiera viviron nin a de 90 e que están recollendo ese testemunho. Saúdanos tamén, perdón, sí. Para todos e todas as persoas máis novas que vexan este debate na rede pois de aquí en diante, estamos ao dispor. Hoxe temos tecnoloxía informática que nos permite, programas informáticos que nos permite conversar en tempo real.
e estamos ao dispor de todos os que queiran. Este ano, por exemplo, ben sabes que organizamos o clube de leitura do Escorpio, igual que temos organizado o clube de leitura do Escorpio, estaría eu encantado de facer un curso de lingua, literatura e cultura galego-portuguesas a través da internet. Olla, sempre estás lanzando iniciativas, mira que me queda pendente que podíamos ter falado xa só do teu proxecto Burela, non? Ou de algunhas das iniciativas que podes estar a traballar todo o fruto e todos os resultados diso. Vou rematar con un último comentario que aparece aquí de Leonardo Santos. Manda saudazóns da Illa da Madeira, Portugal. É bonito asistir ao voso debate. Apréndese moito. Obrigado. Obrigado, Leonardo Santos. Obrigadísima, Bernardo Penabade. foi un prazer escoitarte, penso que foi super interesante. A listaxen de nomes e de acontecimentos que foste sinalando dá para un segundo visionado e pesquisar distintas referencias. Así que ficamos en contacto, seguimos lendo, tú segues a traballar, quer dicer que ao final este tamén é un proxecto que recolle de antes, mas que falamos con persoas que seguen a intervir, non? E a participar do movimento en defensa da lingua, así que moitísimo obrigada tamén a todas as compañeiras da GAL que están sempre por detrás a arranxar para que dé todo certo e a traballar en todos os ámbitos. Ficamos co convite preparado para comezar o milenio, que será a seguinte década, no que seguirás a ser protagonista, mas falaremos con outra persoa para falar dos anos 10. Aí estarei acompañando. Moito obrigada tamén a todas as persoas que nos acompañastes. Charo, miña directora, beixiños. Moitos beixos. Moito obrigada a todo o mundo.